Moi boas, María. Hola, Marina. Gelsomino. Gelsomino no país dos mentiráns. Ui, ui, eh, ui. Isto é eh, unha obra de, bueno, de Gianni Rodari, nos conmemorando o centenario. Eh, neste caso é Calandraca, que en publica esta edición, ilustrada por Pablo e con traducción de Isabel Soto. E, bueno, mm, hai os súbditos aí dun reino que vivían moi sometidos, eh, leins inxustas, e este gelsomino Ao principio nos contan un pouco como é Gelsomino, eh, naceu, e ten cando se, ten unha voz como moi potente, moi estridente. E entón dinlle que ten que estar casi todo o tempo calado. Pa. Se imagínate, pobre. pobre, pobre rapaz, porque cada vez que fala eh estalan os os vidros, por exemplo. Nin mi, que mentras fala canta ópera. Bueno, eh, eh aí claro, prueba claro, tamén, claro, porque claro. resulta que cando agora mesmo que eh, quen narra a historia dinos que agora é tenor. Toma ya. Pero no momento en que ocorre esta historia, él é un campesino, é un labrego, que de aquí hai que hai que poñerse serios porque non pode ser que nos, que, que estén abusando de nós aquí desta maneira, non? Entón, Gelsomino é que vai conseguir que nese reino pasen cousas, pasen cousas boas. Bueno, interesante historia, E bueno, personaxe ver, é, que peculiar, rodari, xa é, é un personaje peculiar, e xos sabemos que sempre é un personaxe <laughs> moi peculiar, sí. que ademais non só so, so, toca un tema, sino en varios, e que creo porque vamos a decir que literatura eh, xo, Sí, infantil, juvenil. E, e está moi moi ben para para todos os mozos, para todos os mozos e para nós tamén. O que decimos sempre, María, de todas formas, sí, eh? este é un libro que ten bastante texto mm -hmm co cal eh xa sí, hai que bueno, ler. Sí, pero é faciliño leer, de ler, bastante faciliño de ler, está así por hai que ter hábito, soltura, Eh, hai que ter hábito sí, sí. eh, de lectura eh, e meterse nesta eh nesta historia tan singular e con un personaxe tan peculiar. Pois xa sabemos, vamos a pasar un ratiño con Celso Mino e a ver que nos conta dese de país no que vive e no que pasan cousas.